A Oficina Conecta Ourense puxo foco no programa da Xunta para fomentar modelos de negocio máis sostibles e responsables entre as PMEs galegas, contribuindo ao desenvolvemento económico e social de Galicia. Estas axudas, das que o prazo de solicitude comeza hoxe, 5 de agosto, buscan estimular proxectos centrados no desenvolvemento e mellora dos chamados factores ASG, ambientais, sociais e de gobernanza. Trátase da segunda edición desta liña, dotada cun 1 millón de euros, que busca fomentar modelos empresariais máis responsables, aliñados cos principios da economía circular e cos retos ambientais e sociais actuais. Esta nova convocatoria abrangue actuacións que permiten avanzar en 4 ámbitos: o ambiental, o social, o da gobernanza e o global, con medidas como a redución do consumo de recursos naturais, a mellora da eficiencia enerxética, a reutilización de residuos, o desenvolvemento de envases ecoeficientes ou a implantación de prácticas laborais éticas e programas de diversidade. Tamén se poden obter axudas para levar a cabo accións como auditorías de riscos, certificacións B Corp, análise de ciclos de vida dos produtos, mellora de transparencia financiera ou deseño de códigos de conducta empresarial. As empresas poderán obter unha subvención máxima de 60.000 euros por proxecto ou de ata 30.000 no caso de actuacións exclusivamente de consultoría, cun mínimo de investimento de 3.000 euros. A Xunta vai facilitar ademais o acceso a un anticipo do 80% da axuda concedida sen necesidade de garantías, co obxectivo de impulsar a posta en marcha inmediata dos proxectos.